A través dunha iniciativa que veñen de rexistrar no Concello, os nacionalistas de Ribeira demandan unha solución ao problema das verteduras que se rexistran con frecuencia en varios puntos da rede. O lugar dos areiros e as praias dos Mosqueiros en Castiñeiras e Coroso en Ribeira son algunhas das zonas máis afectadas con verteduras recorrentes, como esta que hai tan só uns días se rexistraba na zona do río do Areal ribeirense. En Coroso, o outro día, esta arqueta que temos aquí detrás estaba rebordeando aguas pluviais e aguas fecais. En Mosqueiros reventou a tubería e no verán, no mes de agosto, tamén verqueu, e agora tamén que reventou a tubería. E nos areeiros, no mes de agosto, pois hai urbanizacións, casas que botan directamente no río os residuos urbanos. Isto non é aceptable para o BNG. De feito, xa temos presentado diversas iniciativas ao respecto. Demandan que os servizos técnicos do Concello abran unha investigación para determinar a orixe dos vertidos, para poder así poñer solución ás posibles deficiencias que presente a EDAR. Ribeira, con todo o que leva gastado, non pode estar vertendo nas playas residuos urbanos. De ningunha maneira. As aguas residuais teñen que ir de un xeito e os residuos de saneamento teñen que ir de outro. E non poden ir mezclados, nin poden estar botando por fora un día así e outro tamén. Entón, que é o que pedimos nós? Pedimos que os servicios técnicos municipais, si queren xunto ca empresa que leva o saneamento, que quero recordar que nós votamos en contra, pero da empresa que leva o saneamento, que fagan unha investigación en todos estes puntos, que miren cal é o motivo, porque o que está claro é que se a auga sale por riba das tapas das alcantarillas é porque algo falla e hai filtracións. Ademais do problema medioambiental que supón a vertedura de augas residuais ao mar, denuncian os graves prexuizos que pode ocasionar aos bancos marisqueiros da zona.